Porto imos ata a estación do tren que hoxe recibiu a visita dunha representación do BNG con Guillerme Vázquez á cabeza. Os nacionalistas presentaron ali unha proposta de mobilidade para Compostela que inclúe o metro lixeiro entre Santiago e os principais núcleos de poboación da comarca. O tempo, o bloque exixiulle a PSOE e PP que asinen dunha vez o convenio para a construción dunha estación intermodal. A plana maior do BNG na comarca, co voceiro nacional do bloque Guillerme Vázquez á cabeza, trasladouse hoxe ata a estación de tren de Santiago. Foi para pedir un modelo ferroviario axeitado no que a futura estación intermodal sexa o eixo central de todos os medios de transporte de Compostela e a súa área de influenza. Ante o bloqueo das negociacións sobre a estación, a voceira do BNG en Raxoi critica tanto o PP como o PSOE. O socialista Socorro García acúsaos de xogar a política da confusión. Está practicando unha política de confusión que nos está dicindo que a estación intermodal vai ser unha maravilla cando están aínda por concretar tanto prazos como investimentos que garantan os obxectivos que se recollen nese convenio e que garanta tamén que os proxectos de tren de proximidade e de tren de alta velocidade se deseñan coa calidade que se require. Pola súa parte, o voceiro nacional do BNG preguntouse que foi o que pactaron no seu día o ministro de Fomento José Blanco e o presidente da Xunta Alberto Núñez Feijóo sobre o AVE. Que pactou o señor Núñez Feijóo? En esencia, polo tanto, non pactou nada, ni plazos, ni orzamentos, non? Por tanto, este é un tema que é serio para o noso país, que o retraso está á vista de todos. No acto, os nacionalistas presentaron unha proposta de mobilidade para a comarca Compostela. Ese plan inclúe unha liña de metro lixeiro entre o polígono da Sionlla e Lavacolla e outras para conectar Santiago con núcleos cercanos como a Cacheiras, Bertamiráns ou Milladoiro.